Para a comarca do Deza irán destinados 710.000 euros para empregar a 65 novos traballadores. Os grupos municipais de intervención rápida Grumir rexistrarán o maior número de contratacións, concretamente 24 novos postos, seguidos da área de limpeza e conservación de espazos públicos con 22 contratacións. Outras materias beneficiadas son o Servizo Municipal de Obras ou o Turismo. Para Tabeirós irán parar 380.200 euros para empregar a 36 novos traballadores. Na Estrada contrataránse 12 persoas para o Grumir. Para o rexedor, a Xunta simplemente lle está cambiando o nome o que foi e segue sendo o Plan de Cooperación. É tratar de vender unha cuestión que se está facendo todos os anos desde fai moitísimos anos. Non hai nada novo, e é o Plan de Cooperación do INEM de toda a vida que se firma co Concello todos os anos. Dono agarda un maior respaldo da Xunta a nivel económico.